O mercado de alimentos labregos, tal e como no marco que dicía Carmen, pois ímolo facer en Compostela, no Paseo Central da Alameda, nun horario que vai ser das 10 da mañá ás 2:30 da tarde. Veñen productores e produtoras, labregos e labregos de casi todas as comarcas de Galicia. Non están todos, por diversos motivos, pero temos unha trintena de labregos e labregas que van traer alimentos de todo tipo, desde queixo, pan, viño, mel, leite, zumes, todo tipo de froitas e verduras. É dicir, vai haber unha representación do que todavía ainda temos neste país, de produtores e produtoras que poden producir absolutamente de todo. Neste mercado, ademais, atenderase preténdese que sexa un mercado orientado na perspectiva política que decía Carmen, por lo tanto, non se trata de vender, sino de que a cidadanía coñeza que outra forma de comprar tamén é posible. É dicir, que coñeza a produtores e produtoras que están intentando facer outro tipo de venda neste país. Haberá tamén unha serie de documentais, un espacio para que a xente que queira ver unha serie de documentais relacionados coa alimentación, co que estamos comendo nestes momentos co sistema alimenticio actual. E despois a página web, tal como vedes aí, chamase alimentolabrego.org. Nesta página pretendemos reunir, xuntar nun período corto de tempo a todos os afiliados e afiliadas do Sindicato Labrego Galego que aínda fan venta directa de parte ou toda da súa produción. Temos como mínimo, porque hai xente que vende unha parte da súa produción, pero consideramos que daqui a final de ano poden ser máis de 900 persoas as que figuren nesa páxina. Non é unha páxina na que os que entren nesa páxina poidan facer un pedido conxunto a todos os produtores, sino que é unha páxina na que se reflexa, a nos interesábanos moito reflexar quen produce, é dicir, é unha páxina na que sempre están presentes as persoas que hai detrás das leitugas, do leite, da carne, as persoas que producen, como producen e as formas de venda. É unha páxina para reunir a toda esa xente, é unha páxina para contactar con esa xente tamén directamente, saber onde venden, como se les pode comprar. Agora ben, non é unha páxina na que se poda facer un pedido conxunto, non é unha páxina de venta directa tal cual, que non é o obxectivo do Sindicato Labrego Galego. Nos creemos que é a primeira que reúne así, que ainda que empezamos non con todos, empezamos a mellor con poucos produtores e produtoras, porque é un traballo complexo e é un traballo que estamos facendo con medios do propio sindicato, pero creemos que pode ser a primeira páxina que xunte no país a tanta xente que aínda produce e vende dunha forma de resistencia casi, intentando, en moitos casos, intentando outras alternativas de venda para os seus produtos, noutros casos é xente que o fixo así toda a vida e que o sigue facendo así.